Latexos albivermellos, un podcast de Alex Gato e Xosé Ramón Penoucos. Bueno, pois estamos aquí nesta segunda entrega de Latexos albivermellos, como sempre acompañado do meu compañeiro Xosé Ramón Penoucos. Que tal, Penoucos, como estamos? Sobrevivimos unha semana máis, o que é importante. A ver se podemos escoitar a Penoucos. Sobrevivimos unha semana máis, que é importante, que é o que nos decías, non? Sí, señor, tal cual. Frase típica e tópica. Teño que decir que é moito máis sinxelo facer a entrada do segundo programa que do primeiro, Sí. Sí, sí. A verdade é que non sabía moi ben que decir do primeiro. Estamos tan acostumbrados a ser Deportivos Lugo. Por eso que... te trouxemos outro Iago, porque non te compliques, vamos de Iago a Iago. Para que non me complique. Xa non quedan máis Iagos, Imos saudar primeiro a voz da afición Latexos albivermellos, que é Edgar Marentes. Que tal, Edgar? Como estamos? Moi boas, que tal? Aquí estamos outro día máis. Bueno, que tal salicho outro día da entrevista con Mister? Ben, moi contento. Satisfeito? Sí, moi contento. A verdad que, bueno, pues, tanto en micro como fora del, unha persona maravillosa e bueno, que esperemos que nos leve o triunfo este ano maravilloso que esperamos que teñamos todos. Non opinan igual os árbitros, o de maravilloso, non, xa vos lo digo. Bueno, vamos a ver. Algúns árbitros. El pódenos levar, pero sen dúbida, sen xogadores Penoucos, sí, non vamos a ninguna parte. Sí. Así que temos que dar a benvida ao primeiro xogador que se pasa por esta nova era dos Latexos albivermellos, que é Iago López. Que tal, Iago? Benvido. Hola, moi boas, gracias. Moitas gracias por chamarme aquí. Baste someter a un Que xa ter interrogatorio valor, de Penoucos. Xa ter valor, ser o primeiro en estrenar esta tempada de Latexos, en que a cadea ser en Radio Lugo, xa hai que ter valor, pero bueno. Non pasa nada. É un dos nosos, evidentemente, é un lucense, inda que hasta todo agora, pois un caso parecido ao de Dani Vidal no seu momento, todo agora, pois non había tido oportunidade de pisar o Anxo Carro como xogador do primeiro equipo, pero bueno, é un home formado na base do Clube Deportivo Lugo hasta o 2016, logo vense o Depor Xuvenil nesta hasta o 2019, fíxate o Xirona, logo nos contarás un pouco todo eso porque é tremendamente curiosa e dilatada toda a trayectoria a pesar de que eres novo, a pesar de que andas en 26 anos. Cédete ao Perelada na segunda B, de ali vas tamén cedido ao Logroñés, despois ao Mirandés, de ali ao Alcorcón, o sea, todos os equipos xa cunha zona dentro do fútbol nacional. Das o salto a un dos xigantes do fútbol europeo, porque moitos non o conocerán, logo falaremos do que é, pero estamos falando da Universidade Craiova de Rumanía. O único equipo, un que xa peina canas que ten unha certa idade, que foi capaz de poñer en cuestión o Dinamo e o Steaua de Bucarest no seu momento, un equipo espectacular que xugou en Europa moitas das tempadas da súa trayectoria. Aí estás hasta o 2024 e regresas a Lugo, está un pouco por encima, e que logo centrarémonos un pouco máis en cada etapa. Pero comenzamos polo inicio, dito así. Como son os teus primeiros pasos ao marxen xa desa chegada ao Clube Deportivo Lugo, a marxen desa chegada á base do Lugo? Como son os teus primeiros contactos ca redonda, ca pelota? Pois os meus primeiros contactos foron ao fútbol sala, se che digo a verdad. Eu xogaba ali no equipo do meu pobo e nada, fútbol sala e sí que é verdad que... De que pobo, por poñer esa... En Castro Riberas de Lea. Castro Riberas, correcto. Ali os miércoles comese ben o pulpo. Bastante ben, moi ben. Por se algún non o conoce, pois pode ir por ali. Entre outras cousas, non? Entre outras cousas, efectivamente. Pois eso, empezo a xogar ali ao fútbol sala e despois a raíz dun compañeiro do colexio pois que estaba xa entrenando na escola do Lugo e tal, pois díceme se quero ir probar un día. Eu, como era un chaval de pobo e tal, pois dábame aínda vergonza salir dali e tiña medo e tal. Entonces a primeira decisión foi que non fun entrenar, pero si cando me insistiu un par de veces e tal, pois provei. E daquela entrenábase ali abaixo do Anxo Carro, no campo que está pegado, na Cheda. No Congreso. Ah, correcto. Daquela ali no Pozo de Feiras. Ali na Pozo de Feiras, poñían ali unhas porterías e ibas a entrenar ali. Eu teño ido ali a entrenar. Ainda siguen adestrando o fútbol sala ali, no pabellón 2. Alternábamos algún día ali e despois íbamos ao mítico As Gándaras. Eso foi así os inicios e nada máis, moi contento de ahora estar aquí. É curioso, non? Porque normalmente a inmensa maioría de futbolistas da cidade que salen de canteiras, pois empezas na Comercial, empezas no Milagrosa, empezas no Castro, no Burela, no Viveiro, calquer equipo. No teu caso xa non houbo, digamos, paso previo xa directamente a Lugo, non? E polo que nos acabas de decir, supoño que esa chamada dun equipo como o Lugo, ainda que eres un rapaz,
é o Lugo, non? Sabías o que era o Lugo, sabías o que supoñía vir á capital, sabías o que Sí, supoñía... daquela non me acordo ben se me chamara ou fora a facer unhas probas e me colleran, creo que fora algo máis así, pero despois vir xogar a Lugo, estar no equipo da cidade, pois, sendo un neno, pois queras dicir que é o máximo, non? Iba a dicir si ligabas máis, pero esa edade xa o de ligar xa no, ¿no? Se xa liaba daquela edad, problema, xa mal camiño. Que foi o teu primeiro adestrador, recórdalo? O que tuveche no Lugo? Creo que foi, se non me equivoco, Alberto Engroba. Alberto Engroba. E daquela xogaba de extremo. Ostras, Mira como cambian as cousas. vaya reconversión, non? Sí, e iso foi cando pasei ao Deportivo. Ajá. Toda a miña campaña no Lugo, alevín, infantil e cadete, xoguei no de extremo. E despois, cando firmo no Deportivo, as etapas de juveniles, xa me dicen que vai ser para xogar de lateral. E por que? Non che deron unha explicación lóxica? No, porque veían que recorrido, vían que aí podía ter moito potencial e tal, e probáronme, e foi salindo ben a cousa, e mantúvenme aí. E non o botas de menos. Bueno, ahora mismo extremo, lateral, casi vai sendo o mesmo. Casi vai sendo o mesmo, non? Sí, Ahora a sois verdade que... carrileros todos. Sí, aquí ahora o que xoga nunha posición casi vale para outra prácticamente. Por iso, tes tendencia normalmente a subir, sempre tuveche tendencia, Sí, non? Me imagino a subir a centrar, non? Sí, sempre fui un lateral con moito recorrido e intento selo así toda a miña etapa de xogador. Que recordos tes desas primeiras patadas como o Viver Vermello, desas primeiros anos de estancia no Clube Deportivo Lugo? Jolines, pois teño moi bons recordos, porque daquela iba a xogar para disfrutar, non? Tiñas compañeiros que ibas con eles ás veces no colexo, quedabas polas tardes, era máis disfrutar o momento de estar xogando aí todos xuntos, é verdad que pasaba moi ben, teño grandes recordos, e a día de hoxe quedanche amistades desas edades que a día de hoxe é complicado, sabes, manter esas relacións, e máis no meu caso que me fui movendo moito polo mundo. Daqueles que empezastis, algún está arriba, algún chegou arriba, chegaches tú solo, quedaronse polo camiño, recordas se algún dos teus compañeiros daquelas? Do Lugo... non recordo ningún. Do Deportivo sí que recordo algún, pero do Lugo... Porque ao final non é fácil, non? É que é moi complicado. Categorías de chegar... É moi complicado. Entre comillas, bueno, sin entre chegar comillas, é complicado. Somos privilexiados. Sí, ¿no? sí, sin duda. Aí, Eu non me queixo do meu oficio, estou moi contento. Pero sí que é verdad que chegar é moi complicado, pero diríache que tamén manterse é máis, porque tens que ser constante, porque veñen novas xeracións e poncho cada vez máis complicado. Sí, además, os adestradores, a ver, que che den a oportunidade é o normal, pero a partir de que che den a oportunidade, aí tens que demostrar, que son Iago López e vou me quedar aquí, non? Está claro, sí que é verdad que eso cambiou e a día de hoxe os entrenadores están dando máis oportunidades a xente máis xoven e estáse vendo que en moitos equipos están debutando moitos canteiráns, e eu creo que eso é bon para o fútbol. Ibache dicir que toda a xente que vai subindo tal, que hai codazos, pero non é a semana para falar de codazos, non? Bueno, non estamos xusto na semana precisamente para mencionar ese tema, non? A verdad que cousas que suelen pasar, que a ver, que non vamos a entrar en moitos detalles porque xa pasou e non, por moito que falemos de eso non vai cambiar a situación, pero bueno. Pero a marxen de valorar a xugada, un pouco que falábamos antes, sin entrar en detalles, e pasou, e volver a conta nova, pero si me decías un pouco que, ou varios compañeros teus comentaban tamén, que a pena é a frustración, non? Esa sensación de frustración que vos queda, non? Claro, estás aí no campo e ves que tes un compañeiro que está sangrando e por encima ten 5 grapas nunha cella, e ves que non pasa nada e tú quedaste como jolines. No fútbol actual, sobre todo. Frustraste, porque estás nese momento que encima recibes un gol, ca adrenalina con todo, e que, sabes, era un partido que estábamos sacando bastante ben, e que podías sacar os 3 puntos nun campo complicado, e que iras ou non que pasen esas cousas, bueno, cousas que pasan, e deixalo pasar e pensar xa... Que non nos volva a pasar eso, que non volva. Bueno, se volve a pasar hai que... Levou no amo que foi o que levou a cella aberta, teño que decir. Madre mía, que vendo as imaxes, eu sigo sin entender. Cabreime moito na retransmisión, é que me sigue cabreando.
relación. Eu vino hoxe a mañá que xusto, bueno, eu iba para traballar e el chegaba tamén, e parei a falar con un minutiño, é verdad que notaba, se lle quero decir, ten as grapas, e estaba, bueno, non mancado nese momento, pero, Dios mío, quedaste como tú ben dices, que como é posible que isto pase, cas medidas que hai, ¿no? Pero, bueno, que non nos volva a pasar iso. Claro, sí, bueno, do Lugo Depor, que pasa pola cabeza dun rapaz daquelas cadete cando chama a túa porta o Depor? Pois a verdad que viñeran hasta Lugo, sí que é verdad que mostraran moito interés, sí que é a primeira vez que veñen non tomo a decisión, porque claro, era un salto moi grande para min, un chaval de Pobo, marchar para a Coruña, xa tiña que vivir ali nunha residencia e tal, pero sí que é verdad que cando me insistiron tanto, tamén meus pais axudaronme a tomar moito esta decisión, os meus familiares e todo, pois dixen, por que non, a ver que pasa, se sale ben, pois pa diante, se non, pois mira, a volta a casa sempre vai estar. Iso é importante, non? Ter un núcleo familiar aí que sempre te apoia, iso é fundamental, non? Sobre todo, no teu caso, ainda sigue sendo novo, pero daquelas que eres moito máis novo, non? Saber que sempre tes ese lar, ese acubillo, é fundamental, non? Sin duda, os apoios familiares e todo son o máis importante, porque en momentos difíciles son os únicos que van a estar. Sentiche tamén ese medo escénico que nos dicías antes de vir ao Lugo no seu momento, no Depor, ou como xa pasaras ese trago, xa o asimilache mellor? No, xa o asimilei mellor porque xa sabía o que eso conlevaba e a verdad que xa estaba acostumbrado. Chegas a Coruña e nese momento xa na cabeza de Iago López está o igual non son, igual podo chegar a algo nesto, igual podo ser profesional, ou nese momento ainda seguía predominando ese Iago López de eu seguir disfrutando e que sei o que Dios queira? No, eu creo que ainda era moi xoven, sí que é verdad que era un pasiño máis na miña carreira, pero eu tomaba como que seguir disfrutando do camiño, e se algún día chega o momento de que chego ao fútbol profesional, pois ben vido seña, será por todo o traballo que se leva feito desde atrás, pero nese momento o único que pensas é en seguir disfrutando, porque se xa o tomas como se fora algo, un traballo e tal, e non o disfrutas, pois non vai a acompañar que ti teñas ben, non? Que lembranzas tes desa época? Que lembranzas tes do Depor? Pois boas, porque a verdad que foi unha plantilla moi boa, donde o primeiro ano que chegamos ganamos a Liga o Campeonato Nacional de Juveniles, a falta de 4 ou 5 xornadas. Un equipo juvenil histórico, que é o Depor. Sí, ganamos a falta de 4 ou 5 xornadas para rematar a Liga, así que as expectativas eran grandes. De feito, pos 2 seguintes anos de juveniles que xa pasábamos a división de honra, pois as expectativas era rollo de xa estar entre os 3 primeiros. Non conseguimos en ningún dos 2 anos ganar a competición, pero sí que nos metimos na Copa do Rei os 2 anos. Sí que é verdad que na Copa de Campeóns creo que vai o primeiro ou o segundo, se non recordo mal, aí non conseguimos meternos. Hai algún momento que na tua cabeza ese chip de decir vou vivir desto xa, ou en que momento chegou, ou nunca chegou e fuchelo deixando levar? No, eu creo que foi pouco a pouco. Eu creo que hasta o ano que non ascendo co Logroñés non pensei eso. O sea que foi o ano que marcou un punto de inflexión. Sí, porque foi o ano que vou a un equipo que xa pelexa por ascender a máxima a categoría profesional, como é a segunda división. Xa ves que o equipo é un bon equipo, donde xa durante toda a tempada estás entre os 5 primeiros, non baixas deses postos, e a verdad que aí xa ves que podes estar chegando ou estar cerca do teu soño, non? Daste do Depor e fixaste o Xirona. Un Xirona que todos sabemos o que significa e o que está detrás, non? Guardiola, o Manchester, un fútbol xa top. Que supón eso? Valoraches eso no seu momento? Sí, unha das partes polas que fixo polo Girona era eso, que estaba o Manchester City detrás, e que iras ou non, pois eso de cara ao xogador, pois é positivo, porque non só o que rodea o Girona te mira, non? Sino todo... Un escaparatín inmenso, non? Claro. Cando chegas ali, pois xa ves a magnitud que ten todo. Sí que é verdad que era outra ciudad, un cambio inmenso para min, porque pasaba da Coruña a estar vivindo ali na residencia e vir os fines de semana a casa, a non vir prácticamente nada a casa, pero que conlevaba todo eso merecía a pena.
Pero sí que foi un salto, ¿no? Aí Sí, sí que foi un salto a nivel de calidade, me refiero, e a nivel de que o que xusto que nos estás dicindo, xa non estou na casa, xa non collo un bus, estou en medio Arancastro, non é o mismo, ¿no? De todo. Ademais, facía xusto que sacara o carné, era imprescindible para estar ali, ter o carné, porque xa me tiña que mover, desplazar, tiña que ir algunha vez que outra a Barcelona a entrenar a un entrenador personal e todo iso. Pero sí que ese cambio foi inmenso, porque xa pasaba de non ver a meus pais en meses, é verdad que cando viña a casa, pois, o notaba máis, non? Varias cesións logo en segunda B, pero bueno, eso é habitual cando te vas a un equipo grande da dimensión desta, pues, por eso ou eres Messi ou unha cousa parecida, claro. ou hai que sachar eso, ¿no? Sí, está claro, eu sabía que cando iba a firmar no Girona, pois me iban a ceder ao Peralada, que daquelas tiñan o convenio co Girona, porque tamén tiñan o filial do Girona, que era Girona C, daquela cando estaba o Peralada, pero como non estaba en segunda B, pois como que o tiñan máis apartado, sabes? Máis para o tema da canteira e todo iso. Xa levaban 2 anos ou así co Peralada. Eu xa sabía que iba a ir a ese equipo e nada, moi contento, foi unha experiencia moi bonita. Si que é verdad que ese ano no Peralada non conseguimos a permanencia. Eu creo que foi máis porque éramos un equipo moi xoven, sin experiencia, unha categoría moi complicada, moitos duelos, e pecamos un pouco de iso, non? É que eso é o que chegou un pouco a decir, ¿no? Pasas do Depor e pasas de xogar con rapaces, inda que os rapaces de agora, físicamente, como se preparan os juveniles, xa son auténticos tanques, pero pasas de xogar con rapaces a xogar xa, en algún caso, con profesionais. Realmente, unha segunda vez casi profesional, ese foi tamén outro gran salto, non? Outro gran aprendizaxe, supoño, non? Sí, sin duda, e notámoslo na categoría que se nos fixo moi complicada, porque a xente a balón parado pois sabían que era moi importante, que daba moitos puntos, e nós aí, ao ser un equipo tan xoven, pois pecamos un pouquiño, non? Además, o ser todos, ¿no? Porque se me dis, bueno, pues teño o equipo segunda vez, teño 3 ou 4 veteranos, pero claro, ser todos xóvenes. Eu, desa plantilla que recorde, igual teríamos un ou dous que tería 26, 27 anos. O sea, que sí, un veterano como a ti agora, ¿no? Sí. Vellos non eran, ¿no? No. Imagínate como sería a plantilla, éramos 18, 19 anos a maioría. Vaste a unha plaza histórica, vaste a Logroño, a Unión Deportiva Logroñés, neste caso. Bueno, hai que recordar que antes de marcharme a Logroño, tiven a sorte de ir facer a pretemporada a Manchester. A Manchester, é verdade. Co primeiro equipo. Eso xa foi a bomba, eso xa chegar ali á cidade deportiva de Manchester City e ver aquela inmenso 8 campos. Eu vin o reportaxe que fixeron o Inside con Guardiola, seguindo todo o equipo, é espectacular. Sí, eso era unha motivación para o xogador que ven desde abaixo ver aquilo ali e dices tú, madre mía, ojalá algún día vir xogar aquí. Bueno, non están tan lexos, non? O sea, por lo menos fuches a adestrar. Sí, a verdad que é unha experiencia inolvidable. É outro mundo, non? Sí, nada que ver. Tedes a oportunidade de conocer algún desas vacas sagradas ou de estar con eles? Non, porque nós ao utilizar as súas instalacións eles estaban facendo como o fan agora no verán, que se van a outros países a facer a pretemporada. Tu estes con algún do equipo, bueno, en Inglaterra lle chaman o equipo primavera, o segundo equipo, non? Non coincidimos, no. Ali non adestraba naide, solo nós. Creo que había algún equipo. Sí, igual algún xogador lesionado e tal, sí que andaba por ali, pero... E por que se facían aquelas concentracións? Para ver vos a mellor xente técnicos de ali para ver como erais vos? Ou por ese convenio que tiñan? Polo convenio que tiñan, entonces o Girona iba a facer ali a pretempada e xogaba contra equipos da Premier e po Girona e po xogadores, pois xa me dirás, ir ali a Manchester, entrenar ali, estar vivindo na cidade deportiva. A nivel mundial debe ser do millor, claro, quero decir, a nivel mundial pouco millor que eso habrá. Eu estaba ali flipando porque chego ali, vou á sala de fisio, 8 camillas. Si, aparte non tiñan parches, eran bastante noviños. Vou ao gimnasio e digo, madre mía, pero este gimnasio case é máis grande que a miña casa. Había aparatos que nin conocías, non? E pois non quitemos a piscina e as zonas de jacuzzi e todo eso era enorme.
outro mundo, Nunca vivir algo así. Supoño que ese tipo de cosas tamén te motivan, non? Tamén Hombre. dixe, eu algún día Hostia. quero estar aquí, non? Sí, Si sí, non é sin en duda. Manchester, que sea en Liverpool, ou que sea en Madrid, en Barcelona, en Sin Sevilla, duda. donde sea, pero quero estar aí, non? Sin duda, sin duda. Vendo aquelas instalacións, imaginábame a ver o Barça ou Madrid, como terían as súas instalacións. Digo, madre mía, como será aquilo? El interiorismo de estadios. Oh, Será similar, me imagino, non creo que teña moito máis nin o Madrid nin o Barça que ese No, tipo de instalacións, porque a nivel de- jeques detrás e todo, ao final, No, pues, a nivel de clubes top, primeira división, os 10-12 primeiros da tabla de todas as categorías, tú vas ter, por exemplo, o Lezama, o San Mamés, o Metropolitano, o Cerro del Espino, ou máis mismo ahora a Begondo. Como están Begondo, deixando a Begondo? Eu fai moitos Está anos que non espectacular, vou por ali, pero Está espectacular. contáronme que se fora ahora por ali que non o conocía. Así que imagínate. sí. No, medra todo, a ver E si de aquí en feito Lugo que facer tamén. ali a residencia. Aquí en Lugo tamén, bueno, que a ciudad deportiva e co novo Anxo Carro e todo, pois tamén un poquiño tamén a mellor, non é comparable, Dios mío, pero bueno, tamén é bon para vos, bon para o aficionado tamén, para a cidade, entonces, bueno, todos medran. ir medrán. Nos soltamos de Radio a Ser, son cousas Correcto, que pasan, un bon- son evolucións. un bon salto. Daqui xa temos o teito arriba. Vou che dicir, Para arriba xa non temos. Nós jacuzzi de momento non temos, piscina tampouco. Pero movemos auga na mañana. Bueno, temos o fluvial, temos o río, que Cabramos vamos, a mañana. a auga Correcto, está fría. correcto. Así que, Te vache que flipar moitísimo. Non sei se recordas daquela época, bueno, pues cando chegache, non? E biche aquelo, algunha anécdota que nos podes deixar aquí en exclusiva. no, sorprendido máis que nada. Que Non te perdiche. Como nas películas de Sí, Paco é Martínez que- de Soria, non? Chegabas É verdad, as primeiras veces perdíaste polos pasillos, que había tantas portas, tantos pasillos por ali que non, se querías ir á recepción, se querías ir ao gimnasio, tiñas que abrir non sei cantas portas, non En inglés si controlabas algo, non? Porque senón... Daquela non Tienes que moito. preguntar tamén... No, pero daquela axudábanche por ali, pero como solo estábamos o staff do Girona e tal, solo en recepción estaban ali os do Manchester e tal, e a xente de que jardinería e todo eso. Aparte me imagino que cuidan moitos detalles, non? Son un equipo filial, De- son nosos, son uns dos nosos e vos De miman feito, tamén, tú non? podías utilizar as instalacións do primer equipo, pero o que era o vestiario e todo eso Era sagrado, non? era sagrado. A todo isto estamos falando desto, pero como se fraguou esa ir ali a adestrar? Porque eran conveniados e entrabais sempre, non? Sí. Eu creo que van todas as tempadas facer ali a pretemporada. Pena non quedarse, pero bueno, Oh, ahora xa foi. Sí. Pero Pero bueno, sei de algún que igual se agarraba aí unha farola, de aquí non me saca nadie. Eu quedo, que a miña casa é pequena. sí, no, vías ali as habitacións, as suites, parecía aquelo 5 estrellas. Claro, para un tipo Pero é de- normal esa. Un futbolista como Haaland necesitan espacio. Está decir, claro. Non podes meter a Claro. Haaland en calquera lado. Está claro. Bueno, falábamos antes xa do Logroñés, decías que fora quizás o salto máis cualitativo máis grande da túa carreira, chegas a Logroño, gran campaña de ascenso a segunda, non? Sí, a verdad que foi unha tempada moi boa, donde Rara, pero boa. Sí, rara porque nos pillou o COVID e tuvemos que parar un par de meses. Sí, tranquilamente. Despois a volta fora un pouco rara porque entrenábamos individualmente, un corría para un lado, outro para outro, non tocábamos moita pelota porque non podíamos estar moito tempo xuntos e tal, con mascarillas e tal. Pero o positivo foi que se conseguiu o obxectivo e moi contento, ali en Málaga tuvemos que ir concentrados. Campo precioso tamén. Sí, tuvemos que ir concentrados para aló e a verdad que a experiencia foi moi bonita. Hai que contar toda a historia un pouco, estamos falando da pandemia. Sí. Estamos en plena pandemia, estáis líderes da competición e de repente chegáis un día a adestrar, chamaronvos, dixeronvos no campo, como xa te se- impacta esa noticia? Xa se vían nas noticias o que estaba pasando e tal, e pois chegas un día e dicen que os equipos máis pequenos xa iban parando de adestrar e tal, e pois cando che dicen que porque nos meteron nun ERTE daquela, sabes? Poñeronnos un ERTE e xa, pois mira, xa dixeron, bueno, cada un pa a súa casa, ao principio non te podías ir pa a túa cidade natal, tiñas que estar ali. Non podías viaxar, non? Claro, non podías, tiñas que permanecer ali en Logroño hasta que nos deron un papelito con tal de que íbamos para a nosa casa e tal, por temas de traballo e todo eso. E marchei para a casa, estuve na casa 2 meses,
E despois, cando xa volveu todo á normalidade e tal, voltar outra vez aos adestramentos, e como che dixen antes, entrenando individualmente. Que foi bastante impactante a volta á normalidade por parte dos futbolistas, porque fostes prácticamente os primeiros. O sea, eu recordo daquelas... Claro, que eu daquelas traballaba no Lugo, eu recordo salir da rúa e ir eu solo para o Anxo Carro, e iso era bastante impactante, non? Nós, cando chegamos ali, xa había máis xente que iba a traballar e tal, e non foi tanto cambio para nós, pero sí que é verdad que seríamos dos primeiros que xa a xente, bueno, a non ser que cousas básicas do día a día, como supermercados e todo iso, polo resto eu creo como Falamos das PCRs, é cada semana, cada 15 días, facíanche cambiar os guantes de entrar no estadio, os de salir, bueno, non sei a vos, a nivel futbolistas como tal, pero para os traballadores do club. Creo que antes de cada partido PCR, saber todos que estábamos negativos, cada día termómetro aquí na frente. A mítica burbuja que non se podía salir, fora o caso de Nafti aquí tamén. E como tu veras máis de, non sei canto era, 28, 29, xa non adestrabas. Máis Xa de ibas para 37 creo que era. 37, pode ser, sí. Pero xa como tu veras 29, 30, xa olvídate de adestrar, que xa non che iban deixar por se contagiaras a un compañeiro ou por calquer cousa desas. Hostia. E pasáis deso a ter que xugar un playoff durísimo, con moi pouco adestramento, concentrados, e vos metéis na final co Castellón e en penaltis. Eso... Sí, foi a partido único. Sí que é verdad que o que non ascendera nese partido iba a ter outro partido a maiores, pero bueno, nós por suerte ascendimos en penaltis e a verdad que o disfrutei moito e o celebrei moito por Málaga ali. Pero celebralo cos compañeiros, porque non había público, non había nada. Ou xa xogaste non xogamos a porta pechada e tal, pero sí que é verdad que cando celebramos xa había máis xente por aí e tal, Ten que ser rarísimo, non? Para un futbolista, a ver, non digo que estudaras acostumado a xogar con 100.000 espectadores, pero en campos pequenos e con afición e con xente, ten que ser rarísimo pasar a porta pechada, sentir o que di todo o mundo, os golpeos de balón... É raro escoitar tanto ao entrenador, é o que se fai raro. Bueno, que me acordo que escoitábanse os narradores que estaban comentando o encontro, escoitábase todo. Os compañeiros que estaban no banquillo e todo se escoitaba, Que tiñas de adestrador aquel ano no Logroñés? Tiñamos aí, que non me vai salir o nombre. Non te preocupes, era curiosidade. O adestrador buenísimo. O que está ahora de director deportivo, se non recordo mal. Nada, olvídate, era curiosidade, esencialmente. Para dices Logroñés, vaste para outro histórico, un equipo que personalmente o admiro moito, que é o Mirandés, un club que desperta moitas envidias aquí. Que tal esa etapa no Miranda de Ebro? Pois boa a nivel personal, sí que é verdad que a nivel de minutos e tal non foi Foi a etapa que menos xugache, quizá. Sí, foi a etapa que menos xoguei e tal, pero sí que é verdad que foi unha experiencia moi bonita, porque é verdad que tiñamos unha plantilla moi boa e tiña unha competencia moi boa que era como Carreira, Sergio Carreira, que agora está xogando no Celta. Sí. Pero recordo ben, aprendí moito, xente xoven, eu que buscaba, salía dun equipo veterano como era o Logroñés, que había xente moi veterana e tal, e buscaba iso, non? Buscaba outra vez volver ao que era a esencia do Peralada, xente xoven que disfrutara con nos entrenamientos e todo eso, e no día a día, e a verdad que moi contento desas experiencias. Pero é o que dices ti, a nivel de minutos non foi o deseado. É un pouco, o Mirandés aquí temos un pouco como exemplo un Lugo de equipo que fai as cousas ben, non? Que consigue xogadores cedidos de sitios que están cerca, da Sociedade, do Atlético e tal, e que se fan as cousas con moita cabeza, non? Se fan equipos novos, pero sempre con... Sí, está ben porque lle dá a oportunidade a xente que ven desde abaixo, non? A demostrar no fútbol profesional de que poden estar aí e de que son bons xogadores, e eu creo que se está vendo que toda a xente que pasa por ali que fai un gran ano, non? E explota futbolísticamente, por así decir. Desvinculaste do Xirona e vaste ao Alcorcón, outro histórico tamén, sobre todo da segunda división. De feito, Lugo e Alcorcón chegaron a ser os equipos máis temporadas consecutivas, non? Chegaron a estar en segunda. Novo ascenso, de novo, chega a segunda B, novo ascenso, non? Sí, chego ali a... Supoño que temporada bonita. Creo que xa era a primeira ref daquelas. Xa era a primeira ref.
creo que era a miña primeira campaña en primeira ref, con novo O formato. sea, que o ano que descendo ao Alcorcón e volve a subir, non? Correcto, sí, foi ese ano, primeiro ano de Eso sí que primeira. é difícil. Sí, é moi complicado. Sí que é verdad que ves co tema de que che dan as televisións do ano pasado. As axudas e o seguro de descenso, nós tamén o tuvemos o primeiro ano que todo baixamos. Un montón de pasta, pero non ascendimos. Bueno, porque é moi complicado, é moi complicado, queiras ou non. Pero bueno, tes esas axudas que, bueno, que queiras ou non, pois se agradecen, non? Para un equipo que acaba de descender. Non sei daquelas se se quedara con varios xogadores do ano pasado, a pesar de descender, eso tamén suele axudar a que o grupo pues, continúe, a saber a que se traballa, o que se ven traballando o ano pasado. Non sei, como a verdade que non me acordo. Eu creo que foi un estilo deste ano, que cambiaron todo novo. Prácticamente Pode todo ser. novo. Pois logo máis mérito todavía, porque sí que é complicado baixar e subir dunha vez, Sí, máis éramos con a xente maioría nova. novos, moitos cedidos tamén, algún cedido que outro, pero tiñamos un bon equipo e a verdade que moi ben. O que é curioso, Iago, é que por vistas as tuas estadísticas non eres un tipo que ten término medio, non? Levas 2 ascensos e 2 descensos. Intenta un pouco máis de templanza, tampouco seas tan extremista, non? Sí, é que é moi complicado tanto ascender como manterse. Sí que é verdade que esa transición unha vez que ascendes, queiras ou non, é complicado, porque sí que se Hai que mantes... pagar ese peaxe, non? Claro, tens que pagar ese peaxe, pero se o seguinte ano a ascender consigues manterte, despois xa é moito máis sinxelo, non? Porque ese peaxe que tal costa máis. Adaptarse á categoría, sí, é normal tamén, é un salto grande. Eu sempre o dixen, sempre que ascendimos e tal, fixemos unha boa campana, non? Queiras ou non, descendimos como por pequenos detalles, non? Que marcan a diferencia De feito, ao final. Alcorcón prácticamente pensábase que estaba salvado, non? E Sí, fora un sí. tramo final de temporada Sí. desastroso ao final, non? Tamén nos tocarán rivales moi complicados que estaban pelexando por meterse en playoff e tal, e que eso non tamén non axuda moito, pero sí que é verdad que faltando 2 meses ou así, víamonos que xa e que podía pasar que nos mantuvéramos. Sí, eu creo que se dábamos todos dábamos ao Alcorcón como un dos que non iba a estar loitando por dos que borrábamos, dos que íbamos a pelexar Das por quinielas. descender, e de repente vemos que baixa o Alcorcón, non? Foi unha cousa parecida ao rollo Majadahonda no seu momento, algúns equipos que estaban así moi moi arriba tal. Tamén che digo unha cousa, perdona que te interrompa, Benocos, pero isto que está dicindo, non, de que non para de ascender e descender, digo eu que algo aprenderás polo camiño, non, a moverte en augas revoltas, non? Sí, sin duda. O máis importante é que é moi complicado todo, non? Que todo leva o seu proceso, de que tanto ascender como manterse é moi complicado, pero eu creo que iso é experiencia para min, e, por exemplo, esta tempada, algúns puntos que igual vamos sumar ou tal, pois esa é a experiencia que ganas de outros anos, non? O bon deso é que este ano toca ascender. Claro. Acaba de baixar, toca ascender, é dicir, por ciclo, non? Ojalá. E se ves que ascendemos, e ano que ven vamos a descender, oye, vai un ano cedido a algún lado, non quería decir, pero e vamos a aguantar, non renoves, hai que Bello este ano e xa hai que marcho. decir, Nada. hai que decir a UCE agora dicir, mira, me cedesme este ano a Sarriana, por exemplo, que me quedo ao lado, manteño a ficha. Ou cando xa veño en enero que xa Ou cando teñáis Non asegurada a permanencia. non vai volvo. facer falta facer nada deso, non vai facer falta. Oxalá que non. Pero deixas ao Alcorcón e xa non das un salto grande na tua carreira, porque te vas ao estranxeiro, vaste á Universidade de Craiova, que supoño que xa non falo futbolísticamente, pero humanamente ten que ser unha gran experiencia, non? Sí, a verdad que sí que tiña as miñas dudas cando para tomar esa decisión, porque era un cambio moi importante na miña carreira, porque iba ao estranxeiro, nunca había xogado nese ámbito do fútbol, era un fútbol como máis directo, máis transicións, que respectivamente viñame ben, porque era un xogador con moita trayectoria, con moito recorrido no campo, pero unha vez que cheguei ali e pasei un par de meses, xa me din conta de que era máis por intereses, e que eres ou non eso, un xogador que ven de fora e tal, pois que eres ou non, é complicado, non? Cando chegas ali e ves que non xogas por méritos propios, que é máis por interés do club, de que ten que sacar diñeiro e tal,
pois quedaste un pouco fastidiado. É outro fútbol, non? É a cara fea do fútbol, non? Sí, é cousas que non queres ver no fútbol e que non lle desexas a naide, non? E encima, claro, lonxe, porque se chega a ser, pues imagínate aquí, igual pues, podes buscar unha cesión, Claro. podes buscar un trampolín, pero claro, ali pues, igual a salida era máis complicada e habría que cumplir o contrato, non? Así que é unha situación complicada Sí, para o xogador. era complicada, Pero bueno. eu tuve a sorte de que había 4 hispanohablantes ali, con lo cual eu fixen moitas amigas e foi o que me deu moito a vida ali, non? Tanto a min como a miña parexa que me acompañou nesta experiencia. Iso tamén é curioso o que contas, non? Porque falábamos antes da Universidade de Craiova e realmente é un dos grandes do fútbol europeo e un dos grandísimos do fútbol rumano, non? Non estamos falando, porque moitas veces falas de fun a segunda división de Arabia Saudí ou de Eslovenia ou tal, de equipos raros que non se conocen. Estás falando dun equipo que estuvo xogando en Europa asiduamente moitísimos anos, non? Nunha cidade importante, dunha cidade onde estuveron expostas, por exemplo, as reliquias da sangre do Papa, do Papa polaca de Carlo Wojtyła, o sea, unha cidade, pues estamos falando dun Sevilla, Valencia, dunha cidade grande, non? Sin duda, tú cando chegas ali xa ves a magnitud que ten o clube, non? Ves que xa o obxectivo xa é ganar a Liga, meterte en competicións europeas, as instalacións, a xente que rodea o club, todo o que rodea o club es que é grande, que a xente da cidade pois te conoce xa pola calle, a moito máis escala, ves todo eso e dices, hostia, aquí xa eres un gran xogador, xa é unha exixencia maior. Aí si te sentiche moi profesional, non? Por menos de entrada, non? Sin duda, xa cando tes que voar en jet privado e todo isto, xa dices tú, madre mía, isto non é para todos, isto é para xente que ten boa carteira. Eso foi outra cousa que non abordamos da pandemia, que foron os charter. Sí. Que de repente había para todos. Sí, eso foi espectacular, pero bueno. Tú pouco deixaste en charter. Eu non via, para mí non había billete. Dixeron, non, que este pesa moito, gasta moito combustible. De feito, eu creo que cando viñen xogar ao Anxo Carro aquí en Lugo, viñéramos en charter. Viñeras co Logroñés? Co Logroñés. E onde aterrizastes? En Santiago. Sei que vas a decir en Rozas. Depende do tamaño. No. Estaría bonito. Depende do tamaño do charter. No, que era un charter deste comercial, sabes? É que hubo casos... Se Rozas, saludas aos de Castro, xa desde arriba, xa. Sí, sin duda. Hubo casos no que non había aeroportos comerciais cerca e utilizáronse aeroportos militares para facilitar que chegaran os equipos. Flipante. Molaría aterrizar en Rozas. Non unha volta pola a miña casa aos compañeiros. Mira aquí. Xa se coincidieron un día de feira. Bueno, xa os levaba a comer un pulpo. Aquí hai un pulpo. Sí, señor. Bueno, botas toda a túa trayectoria fora do Lugo, dito así, desde que te vas de cadetes, e os que traballamos naquelas medios de comunicación, todos os anos preguntábamos por ti, non? Todos os anos dicíamos, oye, Iago, e que pasa con Iago? E Iago ven, Iago non ven, Iago falouse con el. Nunca se deu a posibilidade de que volveras ou nunca te chamaron realmente? Sí que me chamaron. E cando foi... creo que foi despois do Logroñés, xa non... Sí, despois do Logroñés, do ano en segunda. Foi aí cando me chamaron e ofreceronme 3 anos de contrato. Pero, bueno, eu daquela buscaba outras opcións, non quería vir xa para casa porque tiña medo, era un chaval, tiña medo de despistarme aquí, a non estar centrado no que de verdade importaba, porque tiña os amigos, tiña todo iso. Pois é complicado, non? Para un rapaz, no voso caso, futbolista profesional con un sueldo elevado, para o que é o nivel de vida normal do resto de humanos, dito así, e levar eso a veces non ten que ser fácil. Claro, sobre todo que nos estás dicindo, tú ves para aquí cobrando unha pasta e vamos a ver onde dá a miña cabeciña, a pesar de tú te la ben asentada e de ter a tua familia que te frenara, pero ainda así fuche sensato, non? Sí, eu sabía que, non me iba a levar polo mal camiño, pero, bueno, eu quería asegurarme estar no outro lado, a cabeza no fútbol e deixarme atrás, porque xa sabía o tema. Estás aquí en Lugo, vai te chamar despois vas, vamos tomar algo, non sei que, non sei canto. Bueno, eu daquela non quería iso, buscaba máis ser xogador profesional e a ver se chegaba máis alto e, bueno, non se deu a ocasión, deuse este ano e moi contento por ela, a verdad. Foi fácil este ano? Tamén o pensache moito? Bueno, tiña as miñas dúdas porque vendo a tempada do ano pasado e como estaba o clube era complicado vir aquí, sabes? Para valientes, sabes? Sí, para valientes, as cousas como son.
chamoume Javi Recio antes de que entrara a nova sociedade deportiva, cando el xa era o director deportivo. Eu dixenlle, chamoume, estaba en Rumanía xa en pretempada, porque eu en Rumanía xa empezamos, eu tuve este ano 2 semanas de vacacións, non tuve máis. Porque ali co tema... Suficiente, a tua edad suficiente. Sí, sí. Xa te chegará o tempo de descansar, cando chegas a edad destes dous, xa te chegará o tempo. Sí, porque ali, queiras ou non, ao ter competicións europeas, fase previa de Conference League, que o ano pasado clasificámonos pa Conference League e tal, pois tes que empezar a adestrar antes, porque tes eses partidos de clasificación e tal. Entonces, cando me recibo a chamada de Javi Recio e tal, pois eu funlle sinxelo e dixenlle é que a día de hoxe non me chama o Lugo, tú, vendo a tempada que fixo o ano pasado, como está a situación do clube, que cada 2x3 é o máis normal. Un entrenador marcha, que non se consolida no equipo, non deixan traballar, sabes? Cantas veces dixemos eso aquí, Cuántas veces? Se comentaban, a xente ven, a xente... Cuántas veces? Esta é a realidade. E gracias a Dios... A ver, eu non digo que Saques non fixera un mal traballo, ni moito menos. Non, se non é puntualizar en Saques. No, claro. O club en xeral, non é tino. E é a realidade, que, a ver, que non é facerlle tampouco dano a naide, é a realidade, é que, vamos a ver, non hai máis. Dios mío, tú estás traballando ou intentando levar algunha cousa pos pasta para intentar que vas a intentar facelo mal. Está claro que no. Tú estás palmando pasta para intentar que isto salga ben. Que non lle sale, pois, pero bueno, quero decir, isto é un punto de inflexión, pois a toda a xente este ano novo que comeza, que se empecen a facer un pouquiño as cousiñas como se fan nun club de fútbol e que isto pois ven atraendo a xente, no? Que ao final estades un grupo bon de futbolistas, de xente sana tamén, e isto ao final é crecimiento, non estancarse como ano pasado, o que decía o míster, ainda a semana pasada que o dixo aquí, vamos frenar a caída e despois vamos empezar a crecer, quero decir, isto é frenar a caída, isto é empezar de cero. De todas maneiras, Iago, tamén cando te chama un director deportivo que se chama Javi Recio, tamén te fai meditar un pouco, non? Porque imagino que tamén pensarías, ostras, cando colocan este tipo de director deportivo, de entrada ao proxecto non ten mala pinta, sí, non? Sí, sin duda. Ademais, el xa me conocía do meu paso polo deportivo, porque el daquela creo que estaba no Mallorca, como director deportivo e tal. E sí que é verdad que cando me chamou ele e tal, pois dixen, hostia, pois mira, ten pinta de que isto pode ir ben e tal, pero bueno, eu dixenlle, mira, eu primeiro quero ver... Bueno, pensar en meditar e no, ben. Máis que pensar en meditar, eu quero ver os fichaxes que se van facendo, como se vai a estrutura do clube, a xente nova que entra e todo iso, sabes? Sí, algo que che de eso, xusto, confianza. Determinación dunha persona que levas uns cuantos anos de vuelo, que estás a cabeza moi ben amueblada. Sí, eu quería eso, ver que querían facer ben as cousas, pero claro, aparte de eso non me vale de palabra, entonces eu quería esperar a ver as fichaxes que se facían e a raíz de eso pois ir tomando unha decisión. E a raíz de eso tomei a decisión. Acertada. Quen foi a fichaxe que dixache tú, vou para lá? No, eu creo que un pouco toda a plantilla en xeral, non? Lago Junior, Balboa, diríache en xeral toda a plantilla. O mismo adestrador, quizá, o adestrador, tamén, sí. Non o conocía, pero falaronme moi ben del. Sei que xa visto o ano pasado que eliminou equipos na Copa do Rei de alto nivel e tal, pues, que iso non, eso tamén dache moita visión, o xogo que exerce. Todo eso suma, non? Suma para tomar a decisión. Vou ser malo entre comillas, non? Porque podes hablar unha conversación que tiñamos fai... Non pasa nada. Media hora, non? Esencialmente, porque é o que estás contando agora. Porque Iago me estaba dicindo, joder, que temos moi bon equipo, que temos que estar arriba, que o equipo que temos non ten costuras por ningún lado, é que hai plantilla. Sí, sin duda. E é xusto que nos estás dicindo, ahora, tú tomas a decisión porque ves ese equipo, senón non o verás vivo Lugo, non? Pero non só digo eu, creo que o dice todo o mundo, hasta os propios directivos, non? A plantilla que se fixo, pois fíxose porque se fixo. Non vou dicir, pero fíxose porque se fixo. Pero esa exixencia está ben, quero dicir, é bon que sexades exixentes consigo mismo, con vos, e que vexades que é a realidade, que o equipo está feito para tampouco hai que obsesionar, sabes? No, para nada, claro, isto é moi largo, e aquí non vai a ganar nadie de todos os partidos ni nada polo estilo, pero eso está moi ben, esa exixencia, e que sepamos que queremos estar arriba, que vos queréis estar arriba, e que con traballo, se Dios quer, vamos a acabar estando arriba, que para eso se fixo esta plantilla, non? Entonces, ao final é todo concordancia. Estános facendo un feo, porque
que di, non o vou dicir, pero no podcast de Meco, a Meco sí que lle dixo que iban a ascender. Non lo di, pero a Meco Non te dixo. preocupes. O entrecomillaron non normal. dicen eso, dicen que Conocendo a Meco, calquera cousa che fixo, non? Sí, Claro que ten a xente, non. Bueno. Que estás con periodistas serios, estes máis maiores que a min, Tiran máis da lengua. Claro, tiran máis da lengua. Os máis novos en eso de que si Sí. Twitch, que si... Sí. Non estou na radio, estou en Twitch. Entonces en Twitch digo que Nos me dá estamos gana, en ¿no? YouTube, tampouco Claro. estamos moi lonxe. Bueno, Pero bueno. Falando de estar, como estás levando o retorno, esta volta a casa pola Porta Grande? Pois bastante ben, a verdade que competir no Anxo Carro, ca túa xente detrás apoiándote, pois é un orgullo, non? Estar aí cada fin de semana, que eso non, para min que son daqui, representar a miña cidade, pois ao máximo, dar todo o que poida e oxalá, pois, seña unha tempada moi boa. Que che pasou pola cabeza a primeira vez que posa a camiseta e que debutas oficialmente co Lugo? Que pensas? Tiñas máis nervios que en outros equipos, igual? No, penso de cando era pequeno e poñía esta camiseta, non? Véñenseme os recordos de cando dos inicios, non? De que empezou todo aquí e volver aquí, conocía xa todo, eu xa estuvera no Anxo Carro e ver como estaban as instalacións e todo eso, pois que iras ou non volver a revivir esos momentos de pequeno, pois axudan, non? Axudan, é un cúmulo de emocións, non? Eu imagino que neste caso que toda a familia che dixeron, sí, ahora é o momento, vente pa aquí, que levaron moitos anos fora, vente pa aquí, aí sí tiraron, non sei, pero seguro que tiraron. Sí, he visto como estaba lo en Rumanía, que claro, non estaba ben, sí. sabes? Non o pasei ben. Sí que é verdade que me axudaron moito, sobre todo a miña parexa e tal, pero que iso non cando non xogas nada prácticamente, porque igual eu xoguei 3-4 partidos e eu adestraba moi ben. De feito, eu tuve unha conversa co adestrador e díxome que seguirá así. Ten que xugar este e este. A mano de arriba, el tampouco poderá facer nada. Pero que, escoita, que eu cando marcho pa ali, marcho tamén porque tuve unha chamada do adestrador dali que era Constantín Galca, que fala español, que xogou no español. E dícenme que sí, que vou xogar, que non sei que, non sei canto, e chego pa ali, e xogo os 2 primeiros partidos, e despois desaparezco do radar. E cando xa se vai chegando Navidade e tal, digolle, quero falar contigo, e el concédeme falar con ele e tal, e digolle, oye, mira, que tú chamáchesme pa vir aquí, que iba a xogar e tal, e díceme, bueno, é que xa sabes, aquí o presidente métese no 11 inicial e tal, entonces, queiras ou non, pois... Sí, por eso, entonces, ese tipo de equipo sí que pasa. Entonces, a min xa dixen eu, madre mía, vaya ano me espera aquí. Bueno, afortunadamente, de todo se aprende. Sí, de todo. Sempre o dixen, eu son o mellor xogador do que son indo ali, Volvín sendo o mellor xogador do que fui. Pois ao final é o que tens que quedar, é dicir, é o que che vale, non? Sí, sin duda. Unha mención especial, un segundiño, mandarlle un saúdo aos teus familiares, porque me imagino que serán eles, porque cando viaxamos por ali, por donde viaxemos, moitas veces xa me coincidiu ver a 5, 6, 7 rapaciños, quizá algúns máis maiores que outros, pero ca túa camiseta, co teu dorsal. Entonces me imagino que serán familia, túa ou algo, un familiar que outro dixen, cando veña a radio voulle comentar, porque, é curioso de que hai un grupiño de xente que se desplaza tamén e van todos ca túa camiseta e, Sí, mandarles uns saludos e que que sigan apoiando así, que vai ser un ano moi bonito, non? Falabas de crecemento. Estamos falando do mellor Iago López ahora mismo da tua carreira. Estás na túa madurez, no teu momento que sabes como un tiro. Eu creo que non, eu creo que aún podo seguir mellorando moito máis en moitos aspectos, tanto en madurez como futbolísticamente. Eu creo que ainda teño marxe, non? Falabas tamén de plantilla, falabas de que esperabas a ver que fichaxes viñan, plantilla completamente nova, eso sempre é un hándicap, non? Plantilla nova, adestrador novo, me imagino que as primeiras semanas, sobre todo, non é fácil, non? Sí, que eso non é complicado, máis nesta categoría tan exixente e tal, o de ir conocéndonos pouco a pouco, por eso tamén falamos moito de
vamos a ir partido a partido, dándonos tempo, tamén asimilando os conceptos que nos vai pedindo o míster, que queiras ou non tampouco é fácil, porque é un míster novo que pide conceptos que son complicados, dun posicionamento diferente e tal, pero eu creo que a raíz que vai pasando o tempo e van pasando as xornadas, o equipo vai mellorando e eu creo que se está vendo, non? Que partido a partido vai crecendo, non? Hasta o momento como estás valorando a tempada? Que che está parecendo? Pois a verdad que me está sorprendendo, porque é unha tempada bastante exixente, donde vemos que calquer equipo pode ganar a calquer equipo. Porque tanto falábamos antes do Tenerife, que dicíamos que iba viento en popa aos 2 primeiros meses de tempada, e agora xa non falamos deso. Xa dicimos, hostia, que... Bueno, que foi o Guadalajara, non? Que levaba 5 partidos seguidos en gañar e estaba a un punto do Lugo, o sea que... Sí. E nós que estamos aí, pois estamos aínda a 8 puntos do primeiro, que está todo moi apretado, que te equivocas 2-3 partidos e ganas, xa te metes aí. Mira o Castilla mismo, que tamén iba aí abaixo casi en descenso, e creo que hasta esta xornada levaba 5 xornadas seguidas ganando. É moi longo, isto falta, claro, hai que intentar ser consistentes, non descolgarse moito, pero claro, indo ao final, é que isto hasta o final vai ser moi largo. Sin duda. O que sí parece que vai haber moitos aspirantes tanto ao ascenso directo como ao playoff, non? Eso en principio debía ser bon para a competición, por suposto, pero para vos incluso como equipo novo en confección de plantilla, me refiro tamén mellor, porque sempre vais estar aí, sempre nunca non ten pintas de que se vaya a escapar ningún, entonces sempre vai haber tensión, non? Sí, sempre vai estar aí 3-6 puntos todos os equipos, mentras non se dispare un que se marche a moitos puntos e esteña todo moi igualado, eso vai querer dicir que está a competición moi igualada e que non se vai escapar ningún e vas ter os obxectivos cerca. O que non estáis tendo sorte con lesións e sancións, sobre todo atrás, non? Cada partido unha defensa nova, eso tamén costa un pouco, non? Inda que nos adestramentos vos vexáis tal, non chegáis a coller eses automatismos, sobre todo que se colle cando xa levas 5 ou 6 partidos con os mesmos compañeiros, non? Sí, a verdade que por desgracia o fútbol son cousas que pasan e tal, pero bueno, eu creo que temos plantilla de sobra para suplir calquer xogador. Eso sí está vendo, sí. Entonces, respectivamente das lesións á parte, eu creo que o xogador que entre na posición pois compite como o xogador que estaba xogando. Entonces eu creo que iso é bom, porque a largo prazo vai ser o que marca a diferencia, non? Tanto os xogadores que inician no 11 inicial como os que entran despois, non? Ou viceversa. Outros anos falábamos de vestuario, non? Este ano o vestuario ten moi boa pinta, non? Ten unha pinta que teis unha relación excelente entre vós, non? Sin duda, eu creo que é algo moi importante nun equipo, non? Ter un vestuario moi bon, onde a xente se leve moi ben, porque eso trasládalo tamén ao campo, non? Eso notase. Con xente nova é máis complicado todavía, porque non conocerse, empezar a facer todo de cero, pois hai que darlle tamén ese valor. O que che dá o plus, non? O momento de dar un partido equilibrado, eso é o que che dá un plus, sin duda, porque se tens que facer unha carreira de máis polo compañeiro, pois fala, xusto sabes, unha por outra, eso é así. Sí, que nai descatime, sabes? Bueno, tamén entendo que axuda a ter xente non que se emocione cando se ponga a camiseta do Lugo, cando salta o Anxo Carro, non? Co primeiro equipo. Sin duda. Eso tamén é importante. Non fai falta, a mí o que fai moitísima gracia, sobre todo o que opinan os compañeiros del, non? Falando dun futbolista, neste caso nosotros quedan de Lugo, David Rosón e Jorge, con Jorge, por exemplo, que nos decía John Cabo ano pasado, bueno, varios xogadores tal, que decían literalmente: a Jorge o que ten que ter cuidado que non matarse un día con unha das vallas ao final de pasarse a café, porque que sale revolucionado, igual que salga titular, igual que salga no segundo tempo, Jorge sale a comerse todo. Sí, e iso normalmente solo fai, entre comillas, un futbolista que o sinte, está claro, que de alguna forma medrou con eses colores ou soñou con ter eses colores. Que é fan dese equipo. Sin duda. É un xogador que sale ao campo a dalo todo, non deixa unha pega. Eu creo que iso é fundamental. E que además o que hai que facer é frenar. Cando tens que motivar a todo o mundo para Jorge. Tú non te esforces tanto. Tranquilo, para un pouco. Sí, señor. Pero nos adestramentos igual, el vai pa diante. Sí. De feito, creo que os defensas non queréis nunca xogar no equipo en contra de Jorge, non? Os laterales. Mellor que así tamén nos exixe e melloramos todos. Motiváis todos, non? Correcto.
Bueno, que vos pasa fora da casa? Faladelo entre vos, que vos está pasando Sí, fora? bueno, eu creo que... Inda que este domingo hubo unha melloría significativa, Sí, sí. no pasado desplazamento tamén, notas algo de melloría, pero parece que vos falta ese pasiño adiante, esa chispa para... Sí, é que vas a campos complicados. No, xa. Que co xogo que nos facemos vas a campos que son jodidos. Por exemplo, vas a arenas de Guecho artificial, outro día en Unionistas, campo Pero, sin que... embargo, en Guecho fizestes un bon partido, Sí, un moi bon partido, un moi bon partido. para min, Eu vino fora pola da casa tele. os máis... Sí, eu vino pola tele e tal, e a verdad que me gustou moito o equipo, que víase con sangre, que ganábamos duelos e todo eso, que é un pouco o que nos falta. Pero eu creo que desde que chega a primeira eu creo que xa van chegar máis. Ten que Que ser solo falta romper o hielo. Con Ferrada, xa. Este fin de semana. Quedas Bueno, cerca, viase cómodo, claro. nunha oriña estamos ali. Correcto. bien. Aparte ganas ali unha declaración de intencións. Hostia, sí, Cuidado, sí. que ganeron toda a liga. Rival directo, tal, Sí, sería... golpe na mesa. Sería un golpe na mesa, totalmente. Bueno, falábamos do teu regreso, falábamos do teu retorno, a xente, como te recibiu? Como... Pois a verdade que sorprendido, non? Porque eu creo que naido esperaba que regresara a casa, e a verdade que tuve moitas felicitacións tanto de ex compañeiros como amigos, familiares, e a verdade que me acolleron moi ben e estou moi contento, non? Moi contento de estar aquí. Pensando no futuro, como ves este futuro de Club Deportivo Lugo? Pois eu vexo ben porque vexo a xente que está implicada nesta nova entidade, pois que quere facer as cousas ben, que está indo polo bon camiño, está, mira, novo cambio de estadio, ahora non sei a cidade deportiva, como Sí, vai. van aí tamén, sí, pues pasiño a pasiño, pero bueno, está... Van pasiño a pasiño que queiras. Non vai ser como a de Manchester, xa te digo, Bueno, xa adianto. nin falta fai aquí pa Lugo. Está mirando a lei do jacuzzi. Estamos gestionando o jacuzzi de 4 metros cuadrados. Deixámoslo aí en peticións para o Presi. Pero son cousiñas que se van notando e ves que a xente que rodea o club pois quere facer grandes cousas aquí, non? O que si se ve é a ilusión, non? E cando falo ilusión falo en xeral, falo desde os xogadores, o corpo técnico, toda a xente que rodea o club, tilleros, fisios, médico, delegado. Tamén é bonito, non? Esa ilusión que se xerou, non? Sí, ter a xente ilusionada é moi importante, non? Que vai ali ao Anxo Carro a animar, que iras ou non aos xogadores, iso tamén é un apoio fundamental. Eu teño dito moitas veces que para nós a afición é como o xogador número 12, non? É fundamental para nós. E esa ilusión no fútbol aquí en Lugo, pois é fundamental tamén porque, que iras ou non, Lugo, a cidade en sí, é moito de baloncesto, chama moito o Breogán. Que veña, que se familiarice tamén co fútbol e que veña o Anxo Carro, que eso non, pois é bonito, non? Supoño tamén é bonito, Iago, no teu regreso, que chegues á plantilla, que teñas a David Rosón, que teñas a Jorge, que teñas a Corral de delegado, que este Rubén Arce, que este Iñaki de fisio, que este Couso de Utillero, Currás de Currás, entrenador de porteiros, o gran Fernando. Supoño que iso tamén ves de fora decir, bueno, este sí que é o equipo da miña cidade, non? Sí, sin duda. Eu sí que é verdad que a Corral, o Tillero e todo eso non os conocía, pero a Iñaki tuve... Moi mala gente, los tanto Sí, xa me contaron que eran mala xente. Mala xente, a raza moi falsa. Sí. Xa falo pouco con eles. Si non debería, fala menos incluso. Pero que eso non ter esa xente no clube e tal, pois mola, non? Mola ter ex compañeiros que xogaron contigo, porque eu con Iñaki coincidín tamén xogando ali nas gándaras, adestrando e todo iso. E ben, velos por ali, que están ali contribuindo e axudando ao clube, pois moi contento, non? Oxalá que houbera moitos máis da cidade, non? Da velocidade do médico de Roberto chegando ao lesionero non vamos a falar. No, bueno, tú se te queres meter aí xa. O importante é chegar, como dicen na deporte. Non te metas nese charco, salto. Tamén depende do campo. Outro día o campo estaba pesado, entonces clavaste máis. Se non que lle den aparte Roberto que é un home de peso, cortalle máis. que lle den a Jorge Maletín. Queda clavado. Pero igual se pasa. Igual non para onde ten que Pero parar. bueno, outros equipos da categoría que no feito non sei se houve sancións polo tema, que non levan médico
médicos os Nós temos partidos un excelente visitantes. médico. Nós temos sin duda. Un excelente médico. E un como tipo prácticamente como de segunda, o sea, o que é o clube en sí, os diferentes De primeira, departamentos, non? De temos primeira. temos un equipo de prácticamente de segunda división, quero decir, con todo o que temos. Sin duda, sin duda. Bueno, vamos a ir De pechando. estructura. Vamos a ir pechando que lle traslade un mensaje a afición. Un mensaje a afición, a xente que lles contas, que lles, non vou dicir que lles prometes, porque non van No, a decir no, ahora no, nos prometer non vemos, prometo tal. nada. No. Prometer non Eso prometo nada. Non sería nin profesional, ¿no? Pues nada, un pouco que te dirixes aos aficionados por Vivermellos, que lles digas o que queiras desde os micrófonos de Radio Lugo Cadena Ser. Pois nada, o de sempre, que sigáis animando así como facéis cada partido, que sois unha peza moi importante para o clube, e que o xogador desde o campo pois o sabe, e que ter ese apoio detrás é fundamental para conseguir grandes cousas. Escoitas o de Fondo Norte ou non? Sí, aunque son así unha piña bastante tal, escoítase ben. Aí Así que Está fan un aquí bon traballo, Está aquí no ali co megáfono e Cando escoites algo que parece Plácido Domingo é este. Cando dices, non, é Plácido Domingo, non, é... Se non Ahora, escoito, que me teño que preocupar. Claro, sí, se non escoitas, pero... Sí, ruidos facer. o próximo día, en vez de que cante preferente, que cante Iago López, vas a escoitar polo megáfono. Cando ganemos algún partidiño bon, veste, deixamos Porque que o canta megáfono. Fondo Norte todavía non, verdad? Porque xa canta. Ah, no, Fondo Sur, Fondo Sur, claro, sí. Claro, no, Fondo Sur, aí Sur. Próximamente. sonido de Ojalá que grillos. pronto. Cri, cri. Bueno, pues Iago López, un auténtico placer terte aquí nesta segunda entrega de la Tesis Albivermellos e, oye, que vaya moi ben o resto da tempada e aquí estaremos para, non sei, para celebrar aquilo que non se pode nomear. Faga. Pero, Cos Edgar, graciñas como sempre, placer. escoitámonos na vindeira entrega, graciñas. Moitas gracias a vos.